Ola, boa tarde, son Xoán Lagares, actual presidente da Asociación Internacional de Estudos Galegos. Estou aquí con Tayane Gaspar e con Héctor Pena nunha nova sesión dos nosos encontros, no? da Asociación Internacional aquí no canal de YouTube. Hoxe con Héctor Pena para falar de fútbol, nun día que coincide exactamente coa semifinal, coa das semifinais da Copa do Mundo. Mas, en fin, isto ficará grabado, poderá ser visto a calquera momento, non? No noso canal de YouTube. E sen máis que só quero comezar agradecendo a Héctor, non, pola disponibilidade para estar aquí, para falarnos sobre fútbol e identidade. E paso a palabra a Tayane, que vai facer a presentación de Héctor, primeiramente. Obrigada, Xoan. Vou aproveitar para reiterar os agradecimentos ao Héctor. Não posso deixar também de agradecer ao Ângelo Pineda, que é o editor da editora Menino Morreu, que fez essa mediação, né? O Héctor vai falar na apresentação dele, seguramente, sobre a publicação do mais recente livro, publicado também pela editora Menino Morreu. E agradecer a todos e todas que estão nos assistindo, seja sincronicamente ou, né, posteriormente a essa gravação. Para a gente passar a palavra para o Héctor, eu vou fazer uma pequena apresentação do currículo dele e, como de costume, eu também já pedi autorização para falar em português ao Héctor, estou autorizada. E, como de costume, a gente vai adorar receber perguntas e comentários no chat para reproduzir no final da exposição do Héctor. Bom, Héctor Pena é jornalista, historiador e doutorando em turismo deportivo na Universidade de Vigo. Atualmente é responsável pela seção de esportes no Nós Diário. E antes ele colaborou com vários meios de comunicação, como o DXT Campeão, Jornal de Galícia, o 10, o Mundiário, ao mesmo tempo que escreveu diversos livros sobre a história do futebol galego, como a história do troféu Teresa Herrera. Outro título também, como os futebolistas e adestradores que defenderam as cores do Celta e do Deportivo, e paralelamente colaborou com as organizações que trabalhavam a favor da memória histórica, como a Associação Cultural e Memória Histórica Democrática da Fundação Castelão. Héctor tem diversas publicações. Na narrativa, ele tem o livro A Pioneira, ensaio tem a História do Futebol Feminino na Galícia, de Irene a Vero Boquete, Os Nossos Futebolistas, que eu já comentei, a História do Troféu Herrera, e também participou em obras coletivas, como A Grande Final, Contos e Contos do Futebol Galego, Galiza, Um Povo, Uma Seleção, e o livro do Caminho Inglês, que saiu em 2014. E o mais recente, Depor e a Etapa Negra, né, do time, publicado pela editora Menino Morreu, que acaba de ser publicado literalmente, né? Tem pouco mais de uma semana. Héctor, bem-vindo. Muito obrigada por você ter se disponibilizado para essa conversa, né? Principalmente numa semana tão importante de Copa do Mundo e defesa de tese de doutorado. Bem-vindo, obrigada. Obrigadísimo, Tallán. Moitísimas grazas, Xoán, grazas a vos polo convite. É un gusto, estou encantado de estar aquí compartindo este tempo con vos. A pesar de que estamos sendo contraprogramados pola semifinal da Copa do Mundo, eu agardo que o pasemos ben e que sexa un partido moi aburrido, un empate a 0 e que non nos perdamos nada de nada. Bueno, grazas polas túas amables palabras, un poquinho por falar dese libro que acaba de sair do prelo. Gustaríame falar del, pero se vos parece, prefiro primeiro falar do tema da palestra, deixamos un poquito a publicidade para o final, antes das preguntas, se vos parece. Porque hoxe vimos falar de Galiza, de identidade e mundo alrededor dun balón, que é o título desta palestra. Para min parece un título moi acaído, porque estamos en tempo de mundial, como acabamos de falar, é un tempo no que os povos pois compiten deportivamente por chegar o máis arriba posible, os povos que lle permiten competir. Eu sempre que me preguntan por este tema, a miña carreira profesional está moi directamente vinculada. Eu, eso, como dicía Tallán, pasado mañán, pois defendo a miña tese doutoral, que tamén ten que ver co deporte, co fútbol. Estou moi feliz, moi contento, porque nese sentido noto que hai un
cambio importante de postura, porque o deporte, en especial o fútbol, pois para min conta cunha importante dimensión pois patrimonial e cultural. É un dos fenómenos sociais máis recoñecidos do século XX, pero eso non quita que fose sistemáticamente desprezado pois, por unha porcentaxe non menor de académicos e científicos. Eso para min é unha visión, pois diría, elitista, chea de elitismo. Claro, estuvo popularizada sobre todo dunha intelectualidade nos anos 60, anos 70, que consideraba o deporte, en especial o fútbol, pois xa non como un obstáculo que afastaba as masas da elevación colectiva, senón incluso da revolución. Pero, bueno, afortunadamente, na miña opinión, esa perspectiva perdeu moita forza coa entrada do novo século, o século XXI. Creo que consolida esa nova visión, esa nova apreciación do deporte do fútbol, en especial pola academia, consolida unha tendencia que culmina un exercicio de reivindicación da súa relevancia na estructura, na dinámica social, na política e na cultura dos povos. Mira, eu sempre gosto de citar un sociólogo, Sergio Villena, que el di, teño por aquí apuntada a frase, el di que o fútbol resulta fundamental a hora de transmitir valores cívicos e de homoxenización cultural ou de promoción nacionalista, proporcionando un soporte para a simbolización dunha faceta de identidade do individuo. Eso enlaza un poquinho co tema que viña comentando. Bueno, nesa mesma liña, outro sociólogo, Gilberto Jiménez, subliña que o xereiro se identifica atendendo non só a territorialidade, senón tamén a factores históricos, o que significa que o fútbol non é un mero entretemento, proporciona un soporte para a interiorización dunha serie de símbolos entroncados coa identidade do individuo, xa está local, regional, étnica, religiosa ou incluso profesional. Para min é simplista, por exemplo, afirmar que unha selección nacional de fútbol ou de calquera outro deporte designa metonímicamente a toda unha nación, pero sí que é verdad que o deporte do fútbol cataliza unha narrativa e unha serie de prácticas simbólicas de inclusión cidadáns que son ademais profundamente democráticas, porque abarca desde o máis baixo ata o máis alto. Víamos onte, bueno, ou hoxe, depende de cando miramos os vídeos, imaxes do Rei de España celebrando o triunfo de onte da selección española de fútbol. Desde aí, se nos vamos o último bar da última aldea deixada da mano de Dios, tamén habería un paisano en Extremadura celebrando ese triunfo da mesma forma en que o celebraba o rei. Ademais, esa identificación da que falaba crece paralela a un escudo, a un nome, a unhas cores dun equipo concreto. Neste sentido, eu sempre lembro o caso do que sucede, por exemplo, en Escocia. En Escocia co Celtic de Glasgow e co Glasgow Rangers. Esa gran rivalidade que teñen non é porque cando se fundaron os clubes hai 100 anos, pois discutise, non. Iso vende unha identidade que se cimenta, pois no seu caso, en parámetros étnico-religiosos. O primeiro club do que falaba, o Celtic, é o símbolo, é o que representa a unha comunidade católica que procedía no seu momento, dunha emigración irlandesa, e desde aí xestouse unha rivalidade coa súa contraparte protestante e unionista envolta, no seu caso, nas cores da Union Jack, que era o Glasgow Rangers. Claro, esas diferenzas levaron a que, por suposto, todos sabemos, coas cores verde-brancas do Celtic, as cores do Reino Unido, pero non esa identidade non é exclusiva dos caracteres étnicos ou relixiosos. Por exemplo, en Rusia teñen unha cousa moi característica que é froito da súa herdanza soviética. Varios dos equipos máis importantes do país teñen connotacións de carácter gremial ou incluso están vinculados a unha clase social determinada. O Lokomotiv Moscova, desde hai moitos anos, o equipo dos ferroviarios, o Torpedo do sindicato do automóvil, o Dinamo de Moscova da policía e o CSK de Moscova tamén do Exército Vermello. No caso do Estado español, de España, eso non foi unha excepción.
Durante o período franquista, o fútbol foi un instrumento máis, xunto con outros como o folclore, a música ou as festas populares, que utilizou o réxime cunha doble finalidade. Por unha parte, promover o nacionalismo español e, por outra, a súa propia legitimización. Aínda que a súa cara máis visible era o Real Madrid, sabemos ese Real Madrid das 5 Copas de Europa consecutivas, do 55-60, e esa sexta do Madrid dos Yeyés, co Coruñés Amancio tamén, no 66, o franquismo non só utilizou o Madrid tamén, pola súa parte, encantado en ser utilizado, pero tamén utilizou dous conxuntos que viñan da época da República, de estar moi identificados cos seus propios nacionalismos periféricos, por decirlo de algún modo, que eran o Atleti de Bilbao, o Athletic Club de Bilbao e o Fútbol Club Barcelona. E usaron eses dous clubes, cando despois da guerra, claro, como un medio de consolidación da idea de que tanto o País Vasco como Cataluña eran parte integral da nación española, e incluso para iso, porque podemos considerar que eran malos, pero non eran parvos, utilizaron e empregaron un moderado apoio ás súas respectivas identidades rexionais claro, por suposto, mediatizando os éxitos deportivos nesa época, que aparte foron moitos. Nesa primeira etapa do franquismo inicial, os equipos máis importantes eran Athletic de Bilbao e Fútbol Club Barcelona a nivel doméstico. O Madrid, o Real Madrid, digamos que os seus éxitos estaban máis proxectados a nivel internacional. Desculpa, eso. Pero bueno, eso, como sinalaba, a pesar de todo iso, aínda que o Real Madrid ainda de hoxe continúa sen negar o seu rol como epítome do español, tanto no interior do Estado como no estranxeiro, no caso do Athletic de Bilbao e do Fútbol Club Barcelona, xa desde finais da década dos 60, con Franco todavía vivo, foron desvinculándose progresivamente do réxime ata convertirse en símbolos do País Vasco e de Cataluña. O ano era, se non me falla a cabeza, 1968, cando daquel entón presidente do Barcelona, Narcís de Carreras, acuñaba o famoso lema "Mes que un club", que todos estou seguro que temos escoitado algunha vez para definir o Fútbol Club Barcelona. Ese lema representa a trascendencia do Barça, pois máis alá do ámbito estritamente deportivo. E xa desde ese momento abrazou por completo a causa da identidade catalá. Incluso no ano 72, insisto, con Franco todavía vivo, o Barcelona participou nunha campaña polo uso do catalán nas escolas públicas. E no ano 75 declarou internamente o catalán como lingua oficial do club. Era un proceso de catalanización que se acelerou unha vez morto Franco, e que, bueno, a día de hoxe, xa principalmente desde 2013, 14, 15, o Barça é un dos símbolos da loita pola independencia de Cataluña, levando na camiseta a bandeira, cedendo o estadio para actos políticos. Non hai ningún tipo de dúbidas acerca da súa identificación. O Athletic de Bilbao, pola súa parte, consolidou xa desde os anos da transición esa identificación co nacionalismo vasco. Bueno, e antes mesmo, porque a medida que avanzaba a etapa franquista, foi tomando unha, digamos, imaxe de equipo da clase obreira, porque, bueno, nós sabemos a especial idiosincrasia do Athletic de Bilbao. Naquel entón, pois tiña unha política de non pagar moitos xogadores, non entrar na carreira dos salarios, unha aposta pola canteira e polos xogadores vascos que o levou a contar con xogadores que só había dúas opcións para xogar no Athletic de Bilbao: ou ser formados no propio seo do equipo, ou nacer pois no territorio considerado de Euskal Herrías, en Vizcaya, en Guipúzcoa, en Álava, en Navarra, en Lapurdi, en Sola e na Baixa Navarra. Esta medida, desde certa óptica, interpretouse pois como un acto de reafirmación lexítima da identidade nacional vasca. Desde outras, sobre todo máis desde outros puntos do Estado, criticouse e o que se lle achacaba pois era que era racista e xenófoba. Pero, bueno, desde hai xa alrededor de década e media foise flexibilizando moito esa norma, e, bueno, temos aos irmáns Williams, que están
están xogando no de Bilbao, temos o caso de Adama Boiro, que naceu en Dakar, pero reside en Pamplona desde os 4 anos, formouse como futbolista en Navarra, e fichou pola Atleti, se non me falla a cabeza, en xaneiro do 24. Claro, agora xa cambia a cousa. Entramos no caso galego. Caso galego ben diferente. Os dous equipos principais da Galiza, que me perdonen esos, en Lugo, en Ourense, en Santiago de Compostela, son o Deportivo A Coruña e o Celta de Vigo, que ambos como símbolos e representación de identidade nacional galega están pois moi lonxe de alcanzar esas implicacións do Athletic Club de Bilbao ou do Fútbol Barcelona. Aínda que sí que é certo que boa parte das afeccións de tanto de Depor como de Celta pues, comparten, a pesar da rivalidade, un sentimento nacionalista galego que manifestan pues, habitualmente nos estadios de Riazor e de Balaídos pois, cos seus cánticos, coa exhibición das bandeiras estreleiras que simbolizan a loita pola independencia de Galiza. Por iso que o seu trazo máis importante eu, máis que a nacional, no caso de Depor e Celta, diría que é local, que é a cidade. Todos identificamos a Depor con a Coruña, a Vigo co Celta, pero ningún dos dous, a pesar de que tanto recentemente acaba de sair un libro moi interesante, se me permitides, vouno coller, así ensino a cámara. Non sei se aprecia, chegoume a casa hai ben pouquiño. O título é Un equipo para un país, o Celta e a galeguidade. É de Xavier Sánchez Pazos e Xavier o que nos reivindica neste libro, que, insisto, é moi interesante, é a condición do Celta de Vigo como equipo nacional galego. A través dunha serie de estudos, entrevistas a unha serie de xareiros, de historiadores, de xente non só de Vigo, senón da Coruña, xornalistas. Eu, por exemplo, son un dos convidados que falou para o libro de Xavier, pero claro, eso que defende Xavier con moitos e bons argumentos do Celta como equipo nacional galego, pois é difícil de defender desde a óptica da Coruña, porque a Coruña tamén ten moitos e moi bons argumentos para defender a súa condición como equipo nacional galego e, bueno, agora afondarei un poquinho neste tema. O que sí é certo é que tanto Depor como Celta foron os símbolos, digamos, dos enfrontamentos entre Vigo e a Coruña, que ao final Vigo e a Coruña, se nos está escoitando ou vendo xente que non está familiarizada, son os dous principais polos económicos e poboacionais máis importantes a Galiza. E batallan, por favor, enténdeseme metafóricamente, pola hexemonía galega. Esa é unha batalla que se agudizou principalmente durante os anos dourados de ambos os dous clubs, que eu personalmente catalogo entre 1992 e o ano 2006. San Pedro, que o citaba anteriormente, cualifica isto que veño comentando, como unha identidade máis simbólica, é dicir, soft, en contraposición a unha identidade máis real, que sería hard, nas súas palabras, que aplicaría os casos de Barcelona e Athletic Bilbao, que describía previamente. Porque esa identidade da que fala San Pedro adoita estar representada na identificación cun escudo e cunhas cores que, alén dos clubs, transcende as seleccións nacionais de fútbol. No caso da Galiza, ese escudo, esas cores, coa excepción que representa o fútbol gaélico, que non se coñece demasiado, pero o fútbol gaélico é o único deporte no que Galiza pode competir oficial e internacionalmente, digamos, como se fose un país independente. No resto das disciplinas continúan sen poder ser defendidas nas competicións oficiais internacionais. Non ten trazas de que esa situación vai a cambiar, polo menos a curto e medio prazo. O que non significa que esa situación de veto e de invisibilización pois sexa aceptada por unha maioría social do país. De feito, recentemente houbo iniciativas nese sentido por parte de plataformas cívicas como Vía Galega e incluso no eido político, pois
o Bloque Nacionalista Galego, a comezos do ano 2021, rexistrou unha iniciativa no Congreso que exixía de dotar as federacións deportivas galegas dos medios e as ferramentas xurídicas necesarias para ser recoñecidas internacionalmente, que é algo que é fundamental para abrir as portas pois, a esas devanditas competicións oficiais. Pois na actualidade, ahora mesmo as federacións galegas están subordinadas digamos, as súas homólogas españolas. Por un exemplo, a Federación Galega de Fútbol é un organismo dependente da Federación Española de Fútbol, e así, pois, coa Federación de montañismo, de baloncesto, de bádminton, etc, etc, etc. O avance neste ámbito, estritamente político, pois, podería resultar determinante para que non se perda a que podería chegar a ser a mellor xeración deportiva de todos os tempos, no ámbito do fútbol, claro. Pois actualmente Galiza é unha potencia deportiva, pois xa movendo un poquinho o foco ao resto das disciplinas, tanto a nivel individual como colectiva, pois se facemos un ranking de medallas por cada millón de habitantes, Galiza sería a terceira clasificada nos Xogos Olímpicos de Toquio. O sea, só por detrás de Nova Zelandia e de Xamaica. Non teño o dato do 24, de París 2024, que é máis recente, pero non lle dá andar moi longe. Pareceme un dato bastante revelador. Pero bueno, volvendo ao fútbol, eu penso que o combinado galega actual, canto menos, pelexaría por estar presente na Copa do Mundo. Temos, bueno, de base esa ampliación que se fixo de equipos para esta recente Copa do Mundo do 26, e xa hai un ruse na FIFA de que Infantino considera que isto funcionou, o presidente da FIFA, e quere ampliálo todavía máis. Se non me equivoco, sería unha ampliación a 64 equipos. E claro, un ve os equipos participantes e ao mesmo tempo pensa no que sería unha Galiza que a día de hoxe, claro, porque, por exemplo, Iago Aspas, pobriño, a 2030 xa non vai chegar como xogador en activo, pero hoxe en día temos a Iago Aspas, a Brais Méndez, a Borja Iglesias, a Nico González, o fillo de Fran, un pedazo de centrocampista, a Álvaro Carreras, a Denis Suárez, a Fran Vieites, a Angeliño, a Santi Comesaña, a Javi Rodríguez, a Fer López, Hugo Álvarez, Mella, Barcia. A min resultaríame difícil pensar que esta selección galega non se clasificaría para unha Copa do Mundo. E ademais é que esta situación de invisibilización contrasta especialmente co que sucede noutros lugares do mundo, pois hai nacións en estado que poden competir oficial e internacionalmente. Temos os casos de Escocia, que estivo no recente Mundial, quedou eliminada en primeira fase, pero aí estivo Escocia, que é unha nación sen estado, non é un país independente, e aí estivo competindo. Pasa o mesmo con País de Gales, que tamén recentemente estivo en Copas de Europa, se non me equivoco foi na Copa de Europa do 16, que chegou a semifinales, pode ser? Estou falando de memoria. Logo tamén falamos de territorios de estatus non independentes ou territorios coloniais ou estados libres asociados, etcétera, etcétera. Véxase Gibraltar, Anguila, Illas Feroe, Nova Caledonia, Antillas, etc, etc, etc. E aí están competindo, por que non a Galiza? Eu tamén pola miña parte formei parte do equipo promotor dunha comisión que levou a cabo unha recollida de sinaturas para promover unha iniciativa popular que levou ao Parlamento Galego pois, ese recoñecemento das seleccións oficiais galegas, por suposto sen éxito, porque agora mesmo no poder está un partido que non é desa opinión, ten a maioría no Parlamento e tumbouno. Mira, se que se escoita de fondo o gato, debe querer comer. E non saiu adiante, pero eu si confío nun cambio co tempo, porque razóns para xustificalas, como veño sostendo no que ven sendo esta palestra, hainas. Creo que vai haber cambios para ben neste sentido co paso do tempo.
Creo que como tema de identidade de Galicia e arredor dun balón, o que sería tema propio da palestra, pues, douno por zanjado, así que vou falar, pues falaban moi amablemente os presentadores o inicio desta palestra, do novo libro que vemos de sacar coa editorial Menino Morreu, que leva o simpático título de Depor, xogando con ese Dep entre paréntesis e en maiúscula, no que recorremos eses anos negros que pasou o Depor nestes, bueno, iba a decir 3 lustros, máis de 3 lustros, porque o libro comeza na tempada 2010-2011, concretamente nese ano 2010, no que o Deportivo baixou a segunda división por primeira vez en 20 anos, o anterior etapa do Deportivo en segunda finiquitara no ano 91, con ese anhelado ascenso a primeira, na 91-92 mantiveran a categoría, e na 92, con esa chegada desde Brasil, de Bebeto, de Mauro Silva, un montón de boas fichaxes de rebotados de grandes equipos do resto do estado, pues un Albistegui, un López Recarte, un Claudio Barragán, un Nando, compuxo un equipo de primeira orde e naceu que foi ese Super D porque que ficou a piques de gañar a Liga, a piques tanto, 11 metros de gañar a Liga 93-94, ese famoso penalti de Jukic, que o ano seguinte levantar o seu primeiro título, a Copa do Rei, que o ano seguinte, o seu segundo título coa Supercopa de España, e que se reconfigurara para crear o que foi ese Eurodepor, xa con Javo e Irureta, falando de rivalidades entre Celta e Deportivo, ese Javo e Irureta que viña de dirixir o Celta, aquel entonces presidente do Deportivo, Gustavo Lendoiro, colleu, fichouno, levouno para a Coruña, e da man de Irureta, pois o Deportivo gañou o título do Ligueiro, temporada 99-2000, o único equipo galego ata o momento que conseguiu levantala, e despois tamén gañar a Copa da Supercopa de España o ano seguinte, despois a Copa do Rei famosa do centenariazo, no Bernabéu, no día no que o Real Madrid celebraba o seu centenario, outra Supercopa, esas semifinais da Copa de Europa, onde perdeu co Porto de Mourinho, que a día de hoxe todavía sigue estando de actualidade Mourinho, que foi o canto de cisne dese equipo, e desde entón pois o Deportivo mantívose en primeira, xa cun perfil moito máis baixo, pero nesa tempada 2010-2011 ninguén pensaba que fose baixar a segunda. De feito, a día de hoxe, ese descenso do Deportivo continúa sendo o descenso máis caro da historia, pois até agora ninguén volveu descender a segunda con tantos puntos como fixo o Deportivo ese ano. Ese descenso imprevisto supón o inicio dunha etapa negra, como dicimos no subtítulo, donde o Deportivo sufriu moitísimas penalidades, toda, como digamos, como mal fundamental, esa ruína económica herdada dos anos, digamos, dos anos de bonanza, esa deuda de máis de 140 millóns de euros que casi leva o equipo a desaparición, constantes subes neses primeiros anos, tornou un equipo ascensor, ese equipo que sube a primeira, baixa a segunda, sube a primeira, baixa a segunda, entre medias, eso, a situación económica que non melloraba, iban sucedéndose adestradores un tras outro, un tras outro, un tras outro, conflictos sociais, todos lembraremos o lamentable asasinato de Francisco Javier Romero Taboada, Jimmy, un xareiro deportivo que foi asesinado polos fascistas do Frente Atlético en Madrid, cando acudía a Madrid a ver o partido, e a desastrosa xestión que fixo dese asasinato a directiva que de por aquel entón presidía Tino Fernández, os conflictos sociais, os constantes enfrentamentos entre a dirección do clube e os xereiros que non se sentían escoitados nin respetados, cambios, tamén esa situación de inestabilidade non se traducía en cambios de futbolistas e cambios de adestradores, sino cambios de directivas, cambios de presidentes. Recordamos que viñamos dun Lendoiro que estivo un cuarto de século prácticamente continuado, pasamos despois de propio Lendoiro, ese Tino Fernández, ese Fernando Vidal, ese Paco Zas, logo chegou
a compra, digamos, a compra do club por parte da banca, eses presidentes un pouco de palla posto pola entidade financiera, ata que finalmente o ano pasado decidiu Escotet a dar o paso e poñerse lá a frente do club, ou tocamos o descenso a segunda división B, eses años del barro que se dio moito en Castelán, los años del barro que o Deportivo efectivamente comeu moita lama, ese regreso de Lucas Pérez, o regreso a segunda, e agora finalmente o regreso a primeira que a nós, tanto desde Trial Menino Morreo como a min, pareceunos o peche de ouro, ese tanto ese ascenso como esa resaca do ascenso que trouxo consigo o cambio de denominación, escoitando un poquinho ese sentir oficial desde o público que falábamos antes, ese sentir de oficializar que o Dépor é da Coruña, porque o nome oficial do Deportivo era Real Club Deportivo de La Coruña, ata hai nada, apenas unhas semanas, que se adaptou o topónimo oficial e agora xa é Real Club Deportivo da Coruña. Un sentimento que unha reivindicación leva moitos anos, moitos anos facendo a bancada de Riazor. Decidimos que era, como comentaba, o peche perfecto para o libro. Un libro que está estruturado, un libro que ten cento e moitas páxinas, non o teño diante, a diferencia do libro anterior, todavía, porque ven de ser do prelo está, bueno, actualmente está en prevenda a través da páxina web de editorial, pero non están as copias físicas disponibles todavía, empezarán en torno ao 20-25 de xullo, xa dentro de moi pouquiño, xa a producirse eses envíos e que a xente o poida ter na man. Pero bueno, como iba comentando, o libro está estruturado en capítulos, un capítulo por temporada. A ver, porque pasan tantas cousas que pareceu moi imposible facer digamos, unha síntese colectiva. Así que optei por esa serie de capítulos por temporada, é dicir, 2010-2011, 11-12, 12-13, hasta esta última 25-26, a derradeira, onde se certificou o ascenso. E a finais, desculpas, de tanto falar aquí xa tarde, imos quedando sen voz. E a finais de cada capítulo introduzo unha ficha que me pareceu moi curiosa, donde sinalo a clasificación final do equipo, o presidente ou presidentes, porque hai tempadas na que hai 2 e ata 3 presidentes, xa que dicir dos entrenadores, o nome dos entrenadores en cada tempada, unha ficha na que introduzo os nomes de todos os futbolistas, a súa demarcación, o dorsal que levaban, e as súas estadísticas, é dicir, partidos xogados, minutos disputados, e os goles que marcaron ou que recibiron. No caso dos porteiros, pareceume moi curioso tamén introducir un listado de altas e baixas desa cada temporada, no que falo desas novas fichaxes que chegaron por cada temporada e as baixas. É moi curioso porque vese perfectamente esa inestabilidade, porque hai unha sucesión de altas e baixas que son equipos completamente novos dun ano para outro. É dicir, un ano 20 fichaxes, 18 baixas. O ano seguinte, 19 fichaxes, 22 baixas. E claro, axuda moito a explicar esta situación que viviu o Deportivo estes anos, porque se eu son un devorador de libro deportivo en xeral e de libro de fútbol en particular. Estou aburrido de libros glosándome as cousas boas. La etapa gloriosa de no sé quién, los años dorados de non sé cuánto, incluso en inglés tamén leo moito libro de fútbol en inglés, que eles son os reis do libro de fútbol. Ese, The Golden Years, é moi gracioso. Pero non hai libros dos anos malos, dos anos nos que se sufre, nos que se pasa mal. Tamén pode soar un pouco a topicazo, pero creo que é importante que quede constancia do que se pasou, porque senón, é moi fácil reescribir a historia e que se esqueza. Bueno, xa se sabe que quen esqueza a súa historia está condenado a repetila sen deixar os tópicos.
Creo que nada máis pola miña parte. Se tedes algunha pregunta, eu encantado de responder. Ou se queren facer Xoán ou Tallén algunha observación, encantado. Sí, queres comezar, Tayane? Primeiro, moitas grazas, obrigado pola exposición. Nada, por favor. Queres comezar ti? Eu Bom, perguntaría, primeiro, como você quiser. deixa comentar e depois vou eu. Eu perguntaría, xa tomando o gancho así do final da túa exposición, o que ti pensas que aprendemos, o que podemos aprender cos anos maus, con eses anos ruins do Depor? O que o Depor pode aprender, o que podemos aprender con eses anos? Bueno, poden extraerse moitísimas leccións. Leccións que en moitas ocasións vas a aprender a forza, porque eu destaco, por exemplo, no libro que o Deportivo, cando se inicia este proceso que comeza a describir no libro, no ano 2010, sí que é certo que Lendoiro levaba xa moitos anos de presidente, pero o club non era propiedade de Augusto César Lendoiro. O clube era propiedade duns socios que había unha limitación que era dun 1% de propiedades elevado despois a un 3%, digamos que era un club do colectivo de socios. Toda esta situación levou a que hoxe o Deportivo sexa propiedade pois, dunha entidade financiera. Que pode pasar? Que, bueno, non creo que sexa o caso como cando sucede pois o cando o club pasa a ser propiedade dun millonario estadounidense ou un jeque árabe como vemos noutras ligas, pero claro, un banco o que mira son as cifras. Se as cifras en algún momento deixan de dar, non é descartable en absoluto que o banco se desfaga do club a outro comprador, claro. Quen pode ser ese comprador? E que pode facer do club? Porque chegado a un punto xa hemos visto ventas que acabaron na desaparición dese club que se vendeu. Esa é unha lección que eu creo que se leva a forza dentro de nós, pero quizáis como a máis importante de todas. Outra, creo que é moi importante tamén, xa centrándonos un poquinho no eido deportivo, é que non se pode vivir de espaldas á canteira. Creo que o Deportivo é un equipo que viviu moitos anos de espaldas á canteira e ao final, en última instancia, se viu nestes últimos anos o que lle sacou as castañas do lume ao equipo foi a canteira. Eu confío que con este ascenso a primeira non se caia no vello erro de que se volva a fechar as portas a uns canteiráns que foron os que sacaron o equipo adiante, porque mira, aí está Mella, temos a esta Barcia, o Cho está petando na porta, hai moitos futbolistas que, aínda que non fosen exclusivamente, digamos, formados desde a infancia no club, foron fichados para o Fabril ou para o Xuvenil e foron medrando dentro da estructura do club. Eu confío en que sigan tendo oportunidades co paso do tempo. Moi ben, agora sí, Tayane, cando queira. Atropelei. Não, eu justamente ia perguntar sobre por que falar sobre os piores anos do Depor, né? Eu achei uma história, assim, eu queria já pedir desculpas porque eu não sou uma especialista em futebol, então talvez, né, essa minha reação seja um pouco óbvia para quem tem mais intimidade com o Deportivo, mas eu achei uma história super dramática das dívidas, do assassinato, dos escândalos, e sempre assim, o pior momento, o pior descenso, sempre o pior, assim, sempre uma coisa muito radical, muito pontual. Mas apesar disso, eu queria fazer uma pergunta, talvez, também, assim, dentro das minhas limitações, como alguém que não conhece muito sobre futebol, mas queria falar sobre um lugar que me convém, como estudante de galego num contexto brasileiro, né? O futebol é sempre um tópico dentro das aulas de língua e cultura, justamente por conta do futebol ser também um instrumento de normalização linguística no contexto galego, né? E você comenta que você termina o livro com a questão da campanha, né? O Depor da Corunha, e a gente não podia deixar de criar esse gancho, porque o último convidado foi o Alberto Pombo, que estava diretamente implicado na campanha. Então, eu queria saber um pouquinho mais, e também porque um dos livros que eu li, para me preparar para esse nosso encontro, é A História do Futebol Galego, do Ancho Varela,
e ele fala muito dessa importância da imprensa, né, do jornalismo para a consolidação e também para a difusão do futebol nesse primeiro momento, mas agora há um outro momento do jornalismo também, né, dentro desse espectro linguístico, sociolinguístico. E eu queria que você comentasse um pouquinho, também pensando que a gente está falando para um público brasileiro que talvez essas questões não sejam tão óbvias, né, tão dadas já. Sí, bueno, en primeiro lugar, falando un poquinho de eso que comentabas como contexto de falar das cousas malas, eu bueno, dediqueime, ahora mesmo parei polo tema dos estudos, pero dediqueime moitos anos á prensa deportiva e ao final aí atrás fixen un recopilatorio e cheguei a poñer ata 5 veces como titular en anos distintos o peor Depor da historia, con derivados, o peor Depor da historia, o peor Depor de todos os tempos, etc, etc, etc. Elías eso era no 2019, 2020, 2021, 2022, pero bueno, afortunadamente iso quedou atrás. Logo, como comentábamos, esa posibilidade, esa capacidade que ten o fútbol, o Deportivo, o Celta, como para convertirse en ferramentas de normalización lingüística e incluso de normalización política. Eu son nacido no ano 85, xa estaba a transición superada, pero eu lembro de pequeno eses derbis Celta Deportivo, ese ano 92, ano 93, ano 94, como saían ao campo os futbolistas titulares dos dous equipos sostendo cada un extremo da bandeira galega que situaban no medio do campo, iso ao final facíame pensar, tamén é unha forma de reivindicación. Sí que é certo que durante moitos anos as directivas de tanto o Celta como o Deportivo viviron un pouco de costas a esa realidade social galega. O castelán era o idioma, digamos, vehicular, por non decir absoluto, do club, tanto na súa operativa externa como na interna. E iso sí que é certo que foi cambiando nos últimos anos. Temos eso, por exemplo, que comentábamos da oficialización do nome do Deportivo como Deportivo da Coruña. No Celta de Vigo é verdad que levan moitos anos tamén, xa bastantes aniños, unha década tranquilamente, incidindo nese tema da normalización lingüística. É un avance importante, eu creo que sen chegar, porque non creo que nunca nin Deportivo nin Celta se atrevan a significarse, creo que sería a palabra, ao nivel dun Atleti de Bilbao, un Fútbol Club Barcelona, ao final a nosa esencia galega é a que os galegos non somos moi de significarnos, é certo, pero sí que creo que avanzaremos nese sentido. E bueno, falábamos un poquinho de público brasileño e de dramas. Eu recentemente xa hai un par de anos, pode ser, lín un libro, igual dicir o mellor libro que lín na vida é moito, pero podería dicir que o mellor libro que lín na vida, pero non libro deportivo, libro en xeral. É un libro que se chama Estrela Solitaria. O subtítulo é Un brasileiro chamado Gaguincha. Está escrito por Rui Castro. É unha biografía de Garrincha. Pero é un libro fantástico, centrado no drama humano do futbolista, excelentemente documentado con testemunhas da época. Eu se alguén que nos escoita quere animarse a comenzar a ler libros de fútbol, que non sei son os meus, claro, pois invito a que lean Estrela Solitaria. É un libro, imagino que fora do Brasil é difícil de conseguir, porque eu importeino desde o Brasil, tiven que pagar bastante por el, a verdade, pero creo que en Brasil ha de ser relativamente sinxelo de conseguir. Uma excelente dica também a questão dos livros sobre futebol, porque a Shoa e eu, né, como estivemos organizando 2 eventos que falavam de futebol, a gente também chegou a comentar sobre um livro do Manuel Ribas, não sei se você conhece, Tudo Bem, que se passa no Rio de Janeiro, e também tem uma trama futebolística tão dramática quanto a história do Depor também, do livro. Sí. E tem sido interessante fazer essa compilação também literária, né? Que se me permites interrumpirte, Tallán, a historia do Depor é moi dramática, pero tamén xa non só a historia do Depor, a historia do fútbol galego está
intrínseca e directamente relacionada coa historia política galega. Castelao, podemos coincidir en que o pai da patria galega era un grandísimo amante do fútbol. Ten unha serie de debuxos maravillosos de futbolistas da súa época que son unha auténtica fantasía. Claro, se Castelao hai tantas décadas era consciente do peso e da importancia, porque ele era consciente, ele escribiu tamén sobre a relevancia que tiña o fútbol, pois que en 2026 todavía queden persoas que a negan categóricamente, pensan que é cousa de parvos ou de gañáns ou non sei, eso. Creo que me expliquei, pois eu non acabo de coincidir con esas persoas. Sim. Sí. Rui Castro é un grandísimo escritor. Entón, eu non coñezo ese libro del, pero é un grandísimo. Maravilloso, maravilloso. Eu sí. lín o Quijote, dígoche que é tan bo, gustoume tanto e que non teño palabras. É o único que lín del, non coñezo a Rui Castro, non, para min era algo novo, totalmente. E quedei tan sorprendido que eso, non podo senón recomendalo encarecidamente. Que maravilla. Pois non sei se teña que comentar algunha outra cosa. Eu quería che preguntar en relación á cuestión da identidade e o fútbol. En fin, o fútbol moviliza os equipos de fútbol, non? Moviliza moitas identidades. Estades ouvindo agora posiblemente os foguetes porque marcou Inglaterra. Esa é unha cuestión. A identidade é a favor e contra, non? A identificación cos equipos tamén é unha desidentificación con outros equipos, non? Esta cuestión da rivalidade e todo isto, non? Efectivamente. A rivalidade Brasil-Argentina, non? Histórica, que, en fin, nos últimos tempos fixose até máis forte, non? Por causa de outras identificacións desta selección da Argentina agora, non? En fin, co goberno Milei, Trump e todo isto, non? Mas o que eu queria preguntar era tamén en relación aos equipos galegos, non? Estou pensando no Depor, Celta, o sea, o Compos, non? Así, que xogan ou xogaron en primeira. Claro, hai unha identificación local moi forte, non? E até mesmo que non gosta de fútbol é imposible absterse, non? Manterse a marxe do que acontece cando eu vivi moi intensamente iso e non son moi futboleiro na Coruña, non? Son da Coruña co Depor, cos anos dourados, non? A época de ouro, como dicías, do Depor, non? Era imposible manterse a marxe daquilo, non? Entón, esa identificación local e hai outras identidades, non? Esa identidade en relación a Galiza ou galego ou non, que pode ser diferente para cada equipo. E há outras identidades até mesmo ideolóxicas. Eu queria te preguntar sobre eses grupos de xareiros máis radicais, porque entre os equipos, por exemplo, de primeira, hai diferentes orientacións ideolóxicas. Quer dizer, a cosa non funciona só no eixo nacional ou no eixo local. Hai tamén unha cuestión de identificación esquerda-direita, non? E hai unha relación especial entre eses grupos radicais, non? A veces, e os propios clubes, non? A xestión. Sí, claro, temos no caso galego temos, bueno, os anteriormente coñecidos como Rezor Blues e Celtarras, que coinciden ideolóxicamente na esquerda nacionalista, na esquerda independentista, sería máis correcto, pero a rivalidade local levaos a chocar. Ese é un tema de identidades de rivalidade local que é moi importante, sigue viva e moi interesante. Falábamos fora de micro de que recentemente defendo a tese de doutoramento, dentro de nada, un par de días, eu fixena sobre o impacto do fútbol profesional no turismo galego a través dunha serie de enquisas. Eu vime obligado a introducir, digamos, unha coda, unha aclaración de que nesas enquisas, nalgunhas, están marcadas por un sesgo de rivalidade local, porque non só entrevistaba a persoas que visitaban por vir a ver un partido a Coruña ou a Vigo desde Madrid, desde Sevilla, etc., senón tamén a seareiros do Celta
foron a ver un partido do Celta en Riazor e viceversa, Sareiros Deportivo que foron a Vigo a ver un partido do Celta. Claro, preguntábase na enquisa, limpieza, cero, eh, en un cuestionario de 0 a 10. Claro, limpieza, cero, servicios, cero, hostelería e restauración, cero. A ver, todos sabemos que en Vigo non hai un cero en gastronomía, por exemplo. Gastronomía Vigo, cero. Cabeas, cero, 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 cero. Era un cuestionario absolutamente condicionado por ese tema e por esa identidade local que xa era unha rivalidade da que vimos falando. E logo tamén comentaba Xoan o tema esquerda-dereita con outras afeccións do Estado. Efectivamente, a pesar de que ese tema sí que noto que nos últimos anos tamén se está diluindo porque desde as institucións se está perseguindo moito, todavía quedan grupos ultras, grupos nazis directamente, como pode ser o Frente Atlético do que falábamos antes, temas os Brigadas Blanquiazules do Español de Barcelona, en Sevilla son os do... Bueno, en Sevilla teñen unha situación curiosa porque teñen os Viris Norte, que é unha afección de esquerdas, e o grupo radical do Betis, que agora non lembro o nome, que é do extremo ideolóxico contrario. E aí sí que teñen, claro, estar na mesma cidade, sí que é unha situación máis conflictiva. Tayane, queres facer algunha outra cuestión? Não, da minha parte não. Tô aqui quietinha aprendendo. Realmente é moi interesante esa cuestión de identidade no fútbol. Claro, estamos aquí, Tayane e eu, no país do fútbol, no? Do fútbol e do Sí, sí. samba. É absolutamente fundamental para entender o Brasil, ¿no? Ver como esa relación co fútbol, e comentábache antes tamén de comezarmos o que representa aquí a Copa do Mundo, por exemplo, ¿no? Para moita xente que nen segue normalmente o fútbol. Aquí é imposible, por exemplo, non ter un equipo de fútbol, ¿no? É o primeiro que che preguntan. Tens que ter un equipo de fútbol e unha escola de samba, ¿no? Tens que seguir Claro. a torcer por alguén. Entrar no Fluminense ou no Flamengo ou... Sí. Non torcer por alguén sería inimaginável, non? Un extraterrestre, en fin, non é de xente. Non? Mas, en fin, no caso galego, claro, non é tan non é tan forte, non? Esa identificación, pero funciona moito a identificación local. Hai un neurocientífico aquí brasileiro que eu gosto moito, que se chama Miguel Nicolelis. Coñeces Tayane? Nicolelis, el é palmeirense, no? É do Palmeiras. E el fala moito do BrainNet. Né? El di que en determinadas circunstancias os cerebros da xente se conectan. Parece que hai estudos científicos, no? As ondas cerebrais fan conexión. E di, iso nunca non acontece en ningún lugar de forma máis intensa que nun estadio de fútbol. No? Cando, non sei, miles de persoas gritando gol ao mesmo tempo, no? Ou gritando outras cousas máis feas ao mesmo tempo, e que hai unha conexión que, claro, iso crea unha sensación de pertencimento, no? De grupo. De grupo, claro, de identidade, en última instancia. Do eu, así, de identidade persoal, no? E, sí, que se dilúe nunha identidade colectiva, que é unha cosa impresionante. Por iso a selección é importante, non? Comentabas antes da selección galega. Non sei, tal vez para irmos concluindo, eu preguntaría, en fin, o que comentaches un pouco, pero que comentases un poquinho máis o que foi desa iniciativa, non? E o que impede realmente... Non é común, claro, posiblemente outras nacionalidades históricas da España, non? Poderían até facer máis presión para conseguilo e non o conseguiron, non? Que é o que nos diferenza do Reino Unido, non? Por que Escocia ten, por que País de Gales ten e por que a Cataluña, o País Vasco, a Galiza... Bueno, hai unha explicación que ten a súa certa lógica, que, por exemplo, Escocia ou País de Gales compiten de forma independente porque as súas federacións de fútbol son anteriores á federación, digamos, nacional. E, por tanto, eso
outórgalles, recoñecéronlle ese dereito para poder competir de seu. Claro, hai moitísimos outros casos no que falaba antes deso de territorios incluso coloniais que compiten de forma independente que coa metrópoli. Pero Pois é claro, algo que depende exclusivamente da FIFA, non? Da FIFA recoñecer iso. Necesita o apoio. efectivamente, pero a FIFA é moi, digamos, é moi cerrada con ese tema. Non, digamos que non é unha impulsora de movementos de reivindicación nacional, por dicilo así. Tamén non quera problema cos estados nacionais, non? Que xa... Efectivamente, porque aí xa entramos tamén nunha serie de intereses económicos. Por exemplo, onte se viste de o partido en moitos planos, vimos a imaxe do presidente da FIFA e o seu carón, a súa esquerda, o presidente da Federación de Fútbol, que aquí coñecemos ben na Galiza, que é Louzán, aí estaban xuntos, claro, hai moitos intereses económicos polo medio, moitos intereses políticos, ideolóxicos, pois todos sabemos de que pé coxea o actual presidente da Federación Española de Fútbol, non, por aí non sei que rascar. Sí. É curioso tamén no noso caso, no? Coa selección española, xa en fin, co outro campeonato do mundo, no? Que gañou a selección española, a normalización de símbolos nacionais, no? Da exhibición de símbolos nacionais que na Galiza non eran tan, como por exemplo a bandeira, no? A bandeira española e tal. En fin, como o fútbol ao final acaba facendo traballo que outras... Para min o fútbol é o indiscutible maior impulsor de sentimento nacional no século XXI. Non hai outro. Noutra época podíamos falar de guerras, non, aquí, ou polo menos na zona que nos tocou vivir, en Europa Occidental, creo que non hai outra locomotora tan potente como a do fútbol. E o exemplo que comentabas de 2010, 2008 coa Eurocopa, 2012, eso, eu, como comentaba, son do 85, aquí non é noutras zonas do estado, sí, pero aquí non é habitual ver unha fachada colgando 4 bandeiras españolas dun edificio en metade da Coruña, ou de Vigo, ou de Compostela. Sin embargo, cando foi esa época, sí que aconteceu. E por qué? Porque o fútbol é un constructor de identidades nacionais. E ao final a xente gustalle ese sentimento de pertenza do que falabas, e tamén, porque negalo, gustalles gañar. Pois é, sí, sí. En fin, Tayane, queres acrescentar alguna cousa? Penso que podemos ir concluindo, levamos case unha hora. En fin, agradezo moito, Héctor, de verdade, foi extremamente interesante escoitarte. Temos aquí no chat, colocamos o link, o enlace para quen quera comprar o libro do Depor, o último libro de Héctor. Vai ficar aí. E nada, moito obrigado, moitas grazas. Podemos aproveitar, Tayane, para facer propaganda nós tamén, aproveitando, en fin, aproveitando que hoxe, por exemplo, hoxe foi o día que se abriu o prazo para a presentación de propostas de panéis temáticos, os simposios temáticos para o noso próximo congreso. Sabes que o noso próximo congreso da asociación será entre Niteroi, fundamentalmente Niteroi, e tamén con unha sesión no Río, do 30 de xuño ao 3 de xullo do ano que ven, de 2027, daqui a un ano. En fin, quen teña interese pode entrar aí nesa páxina do eventfree.com.br do 15º Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos, e aí, en fin, facer a inscripción dun panel. Sería moi interesante ter un panel temático, por exemplo, sobre fútbol, sobre deporte. A nosa eu contade comigo sen problema. Se queres, en fin, sería maravilloso que viñeses ao Río e a Niteroi para participar no congreso. Aquí, en fin, a Asociación de Estudos Galegos, os estudos galegos son moi amplios, non? Entón, caben temas dos máis diversos, non? Temos máis
asociados interesados en cuestións de lingua e literatura, de cultura de maneira xeral, mas, en fin, calquera tema de cultura e sociedade, de deporte, tamén forma parte, ¿no? dos intereses da asociación e, por tanto, do Congreso. Entón, sería ben interesante. Cultura, ao final, o deporte, para min, polo menos o que intentei reivindicar ao largo da miña trayectoria tamén é o deporte e cultura e, por suposto, tamén é sociedade, porque, bueno, como defendo na miña tese de doutoramento, é un fenómeno evidentemente relacional. O fútbol non é un fenómeno solitario, illado, é un fenómeno de grupo. Non, quizás o fenómeno de grupo máis importante deste século é, se me apuras, o anterior. Sí. No, relaciona todo, ¿no? Conecta coa historia, imagina, o xogo de hoxe, ¿no? Argentina e Inglaterra, relaciona, en fin, coa historia das Malvinas, a guerra, né? É unha especie de batalla, ¿no? Incruenta, no campo deportivo, pero que moviliza toda esa memoria, ¿no? Esa memoria colectiva dos países, ¿no? Algo que sempre moito máis que fútbol, non? É un lugar común, pero sempre moito máis. Lembro a final da pasada Eurocopa entre España e Inglaterra que un día antes da final entrabas en Twitter e, vamos, salía máis Blas de Lezo que Pedro Sánchez, claro. En fin, podemos concluir por aquí. Moitas grazas, Héctor. A vos. Tayane, queres despedirte? Sim, queria agradecer e já deixar um convite para depois que você defender a sua tese, você voltar para os encontros da IEG e apresentar também o tema da sua tese, que parece muito interessante. Te desejar sucesso nas vendas do livro também, né? Muito obrigado. Estou moi feliz por haber compartido este tempo con vos. Bueno, picos para todos, para o Brasil, para Galiza e moitos saúdos. Moi ben. Obrigado, picos apertas. Obrigada.